E hoxe quero falar a rapaces novos para que creades en vos e que teñades sonos de ir máis alá ao millor do que conseguiron os vosos pais, que non está mal, que tes que lle dar gracias por o que te deixaron, por o que fixeron, que bastante fixeron dentro do que eles sabían e entendían. Pero ti tes que ir máis alá, porque a nosa obrigación como fillos é ir máis alá, non? Ter sonos e non estar a conta se me deixan unha veiga ou unha casa, non. Ti tes que ir máis alá de todo iso. Tes que creer en ti e facerte valer. Descubrir se eres boa en algo, xa sean matemáticas, xa sea vendendo, eu que sei, fochicando na mecánica, conducindo, etcétera, etcétera. Por iso, hoxe falo dedicado a esa xente, a xuventude, para que sea que estén máis avispaos. Ao mellor podes incluso facer un oficio tradicional, ao mellor eres genial creando instrumentos de madeira tamén, e poñendo en valor as virtudes da túa terra, porque todos, cada un de nós, temos nosa chispiña para brillar. Por iso, moitísimas gracias. Aí estamos.